Os alcaldes do Salnés, Agás Vilanova, que non participan na mancomunidade, reuníronse onte co conselleiro de Sanidade para comunicarlle a súa preocupación pola situación sanitaria. Os rexedores sinalaron que a situación que se deu nos PAC do Grove, Cambados, Vilagarcía e Baltar, chegando a estar baleiros durante algunha hora, é caótica. Que somos a terceira poboación máis importante de Galicia nestes meses de verán e que temos menos médicos que nunca. Que esta situación que se viveu o fin de semana anterior de que tivermos os PACs pechados, o PAC de Cambados, o PAC do Grove, o PAC de Vilagarcía, que non se pode voltar a repetir, e o que lle exiximos son solucións urxentes, primeiro para este mes que todavía, mes e pico, que todavía queda de verán, ainda queda moito por diante, e ademais o mes de agosto, que é a época na que temos máis población na nosa comarca. E tamén lle pedimos unha solución a medio prazo en relación coa atención primaria, non? Ante as propostas do conselleiro, dende a mancomunidade agradecen que se tomen medidas para cubrir os PAC, pero consideran que son insuficientes. Bueno, o feito de, se comparamos con fai 2 semanas, o feito de que haya un médico nun PAC, bueno, pois é importante, pero é certo que eu creo que eso non me tens que preguntar xa nin como alcaldesa, como veciña desta comarca, se houve un PAC porque un neno da miña familia pois levou un corte e teño un solo médico e o medio teño que agardar ali chorreando sangue, parece que non é suficiente, non? Tamén lles parece pouco que só se vayan a incorporar 11 facultativos para toda a comarca a partir de setembro. Non teño os datos de cantos médicos se van a xubilar ou cantos médicos xa están xubilados e ainda non se lle cubreu a praza. A verdade é que non o teño, pero eu xa falo como alcaldesa do meu concello. Eu creo que aquí se van a xubilar 2 médicos pronto, seguramente no vindeiro ano ou como máximo en 2 anos, e eu vou a reclamar 2 médicos para cubrir esas 2 prazas, xa son 2 menos. É certo que non sei como os van a repartir, pero tampouco non coñezo exactamente a situación na primaria nos outros concellos, non? Pero parece que a bote pronto non van a cubrir toda a demanda que existe. Dende a mancomunidade entenden que isto poida deberse a unha mala planificación do pasado, pero sinalan que a competencia sanitaria é exclusivamente da Xunta. Piden que se atendan as demandas dos concellos e se cubran as súas necesidades. Tamén adiantaron que polo momento agardarán para ver se a solución é suficiente. Do contrario, volverán a mobilizarse e a reclamar novas medidas.